Ola, son Xia e vou vos falar deste libro, titulado O diario Violet de Carlota. Carlota é unha rapaz de 14 anos, normal e corrente. Vive con seus pais e seu irmán Marcos. O día do seu aniversario, a súa avoa regálalle un diario. A ela parecenlle cousas de nenos pequenos, unha parvada. Pero a súa outra avoa, Ana, faina cambiar de opinión. Dille que pode facer un diario violeta, o diario violeta de Carlota, no que Carlota distinguirá as situacións machistas que hai na sociedade. Carlota, coa axuda da súa avoa, vai diferenciando algunhas situacións machistas. Ela pensaba que o machismo xa acabara, que no pleno século XXI xa non había machismo. Pero súa avoa fixo cambiar de opinión. Aínda quedaba moito machismo, pero non como en outros países. Súa avoa mándalle cartas de outras nenas, de outros países que teñen problemas máis grandes co machismo. Viven nunha sociedade que non respeta as mulleres tal e como son, que lle priman algo ou que lle cortan un órgano dos seus máis vitais. Este libro é un libro que mezcla as situacións dunha adolescente calquera e o machismo, que é unha cousa que sigue hoxendía, que por desgracia non cambiou aínda. Gemma Lienz, a autora deste libro, nada, o 16 de xaneiro de 1951, é unha escritora que se considera feminista. E por iso fixo este libro para dicirnos a todos que o machismo aínda non marchou, pero que se nos unimos poderemos vencelo. A mí parece un libro bastante interesante, fácil de ler e moi divertido, por algunhas cousas das que lle pasa a Carlota, que son cousas normales nos adolescentes, pelexas cos irmáns, bueno, calquer cousa. Eu espero que vos gustara este vídeo e que vos animedes a salir. Chao!